Hola, boa tarde. Eu son a pasteleira Tomasa, que mellora a masa. Tedes que desculpar, que non vos vira antes. É que a verdade é que dormín fatal. Dormín fatal, porque onte estábamos o cociñeiro Antón e máis eu vivindo unha das nosas aventuras. Pero a min deume medo e marchei correndo para casa. Entón non sei de que vai. Por sorte, todas as nosas aventuras están aquí, neste libro tan curto. Aquí está o cociñeiro Antón, cando queimou todas as mazás e quedaron chamuscadas. E aquí, cando fun de aventura, a illa de Santo Tomé, en busca do mellor chocolate. Pero esas son outras historias. Agora eu estou un pouco intrigada porque non sei o que pasou cunha cabaza. Unha cabaza que estaba encantada. Xa vos digo que tive medo porque fixose noite, había lóstregos, e non sei que pasou. Vos queredes saber que pasou? Sí. Non vades ter medo, somos valentes. A ver, pois vou buscar a ver se está escrita a aventura de Antón e Tomás a cabaza encantada, porque isto foi moi recente. Isto pasounos onte, e onte foi día... xoves. Xoves, día 1 de outubro. Aquí está. Un momento. Que eu son a pasteleira Tomasa que mellora a masa. E non podo comezar a contar unha contada sen poñer a cocer unha empanada. Ao forno que vai. Agora sí. Facía un día estupendo e Antón púxose a cociñar contento. Acallada Tomasiña ten un lagarto picado. Cando a Tomasiña baila, o lagarto da o rabo. Baila Tomasiña, bailei, sí señor. Dime con quen bailaches, bailei co meu Antón. Bailei co meu Antón, bailei co meu Antón, bailei co meu Antón. Ai, hoxe foi un día maravilloso. Decidiu facer a súa mellor receita. E vou facer a miña mellor receita. Para iso, vou mirar o noso recetario. Ai, a nosa mellor receita. Hoxe vou facer espinacas con bonito. Non. Hoxe vou facer remolacha con nata a punto de caramelo. Caramelo? Non. Hoxe vou facer bacallao salgado. Iso vou facer. Bacallao salgado. Sí, bacallao salgado, que está para caer deitado. Aquí o temos. Unha fermosa peza de bacallao, recentemente descongelado. Os nosos pescadores do Gran Sol. Aí vamos. Ímolo poñer aquí. É xeitoso, é fermoso a nosa peza de bacallao. Imos alá. Ben, agora hai que seguir ao pé da letra a receta, vale? Independentemente de que cada un lle dea un pouco os seus ingredientes. Ben, primeiro, allo. Noso bacallao o que ten que ter é unha boa ristra de allo, vale? Imos poñer ao noso bacallao unha boa ristra de allo. Ben, continuamos. Sal. Hai que ser xenerosos coa sal, vale? Hai que ser xenerosos coa sal porque bacallao a sal, vale? Imos alá. Por aquí, así. Moi ben, imos alá. Agora, importante, pementa. A pementa. Pementa por aquí, pementa por aí. Aí vai, moi ben, aí está.
o máis importante, e hai que ter moito cuidadiño. Hai que ter conta cando se usa a ferramenta. Agora, hai que picar, vale? A ferramenta hai que tela ben afilada. Se non se ten ben afilada, casi é máis perigosa, vale? Imos a facer unhas toradiñas, vale? Unha toradiña por aquí, outra toradiña por aquí e outra toradiña por aquí. Imos estar moi concentrados, vale? Imos facer ben impulso e... Ai! Ai! Suelta! Suelta! Ai! Tomasa! Que pasa? Axúdame! Axúdame que este bacallao pegoume unha trabada! Todo é nada impresionante. Debe ter anisakis! Mira, mira! Ai, Isakis! Tira, tira, tira! Tira, ai! Tira, tira, tira! Tira, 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 tira! Ai! Ai, Tomasa! Mira que tiña o bacallao no bambullo. É iso que? É unha semente. Que facías ca semente no bambullo do bacallao? Sabes que che digo? Vou na plantar a ver que pasa. Unha semente. E así foi como comezou o noso conto de terror. Ei, non pasa nada, Tranquilo. É unha tormenta, Lóstrigo. A mí non me dá medo as tormentas, Tranquilo, bacallao, que non pasa nada. Non pasa nada. Non te des medo, ven. ¡Que se me cae la empanada! Que pasa, Tomasa? Pipo, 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 pipo. Ah, pipo, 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 pipo. Uy. O conto. Imos seguir co conto. Entón Antón, que estaba tan intrigado, plantou a semente nunha maceta corrente. Oh. Chantouna na terra. E botoulle auga da regadeira. Entón Antón agarrou.
Antón, onde vas? Vou guardar a maceta, o que pon. Non, é que aquí pon que agardaches. Claro, por iso. Guardei unha guardar a maceta. Que non, que agardaches, que tens que agardar. Aquí pon Antón Tomasina, non agardou. te sulfuris, Non te sulfuris. Aí Que pon estamos que agardei, contando como foi vou o agardar a maceta, Tomasina. É só os facillos que pon aí no libro. Aí pon no libro que agardei, eu vou agardar a maceta. Vou agardar a maceta. Isto é o que ten que facer. Agardar, que agardaches. Esperaches, non? Antón, tivo que esperar. E un día a semente creceu e dela naceu unha cabaza. Unha cabaza laranja. Sí, unha cabaza laranxa. Unha cabaza moi fea. Espantosa. Coa pel rugosa. E a cara furiosa. Olía fatal. Encantáballe asustar. Era unha cabaza fea. Atrevedes vos a coñecer? Pero para que a cabaza faga a súa aparición, hai que cantarle a súa canción. Sí, a súa canción. Veña, vamos. O cociñeiro Antón e a pasteleira Tomasa. Coa cabaza encantada. Coas nenas e nenos de Rois. Para o mundo. Había unha cabaza fea. Había unha cabaza fea. Que quería asustar a xente desta terra. Que quería asustar a xente desta terra. E para todo o mundo poder aterrorizar E para todo o mundo poder aterrorizar a outros monstros amigos foi chamar. a outros monstros amigos foi chamar. E chamou a bruxa. Chamou a bruxa. A risa de bruxa. Esa de bruxa. E a vampira Chusa. E a vampira Poñamos Chusa. cara de vampiro. E a unha señora. E unha señora. Unha señora que era unha loba. E asustaron. Fonte asustaron. E asustaron. E a cabaza de emoción fixo a súa aparición. Era a cabaza laranja máis grande que vi na miña vida. Tiña os ollos de lume. Porque o cociñeiro Antón e a pasteleira Tomasa non sabían é que as luces das cabazas servían para guiar os monstros perdidos hacia as casas. As luces das cabazas guían os monstros como os faros aos barcos. Sí, servenlles de guía como os faros aos barcos. Antón, que lle prendeches a luz? Ai! E foi neste momento da historia onde a pasteleira Tomasa de medo marcha correndo. Ala, adeus, encantada de coñecervos. Ata outra sorte. E a cabaza alumeaba. Eu intentei apagar. Botei auga na regadeira. Soprei. Mesmo amenacei e nada. A cabaza alumeaba. E non pasou ninguna hora que por esa porta entrou unha
Yo. Che frío fai. Isto é peor que un inverno en Siberia. Hola, señora. Señora loba. Metade loba, metade señora. Mestra de cociña rusa e inspectora de sanidade. E vostede que é? Eu son o cociñeiro Antón. E que fai vostede na miña casa? Ah! Así que vostede é cociñeiro. Esta cociña non está nada ben acondicionada, ni limpa, ni ordeada. E vostede é cociñeiro profesional. Pois sí, señora. E aquí ten o meu carnet. Póñase a barrer e a fregar. Que despois vou querer cear. A miña habitación onde está? E mentres eu barría, a señora loba me ulía e me perseguía. E mentres eu fregaba, a señora loba axexaba. E xusto cando me ia a atacar, invitei na cea. A ver, que vai cociñar? Pois verá, señora, poido lle ofrecer este bacallao. Salgado, salgado, salgado. Que desexo sexa do seu agrado. Ah, que fresco está, como a mí me gusta, empalmetao, ben fresco. Sí que está fresco, acaba de trabarme, penso que está un pouco vivo. Salta, salta, eu penso que un bacallao zombie, salta, isto non se pode consentir nunha cociña. Ai, vou chapeñar unha multa. A señora marchou e as luces da cabaza seguían a lumear. Intentei apagalo. Soprei e soprei. E nada. Botei auga da regadeira. E nada. Mesmo amenacei cun tenedor de madeira. E nada. E non pasou nin un minuto que por esa porta entrou unha vampira. Unha chucha santa. Hola. Hai alguén? Hola, son a vampira Chuza. Tive un accidente e perdín un dente. Que sorte que esta cabaza trouxeme a esta casa. Un momento.
Sinto moito dos... precisamente, sinto moito do seu dente. Mas... eu voulle facer un obsequio. Peche os ollos. Un regalo para min. Peche os ollos. Encántame a sorpresa, a ver. Non sou, voulle dar varios. Aí os ten. Mira. Aí lle van. Aí ten. Pero este son dentes. Pero son dentes de allo. Pois sí. Ay, pero no sabes que as vampiras no nos soportamos. Ay, quítamo, que me dan repelús. Ay, que vou ter que botar unha pomada. Ay, que gracia, socorro. Ay, agora onde está a farmacia? Así foi como marchou. Pero a cabaza seguía alumeada. Eu quería apagala e nada. Botelle auga da regadeira e nada. Amenaceina cun tenedor de madeira. Mesmo usei un extintor para ver se... E nada. E non pasou ningún segundo que por esa porta entrou unha bruxa. A bruxa revirada. Querido de pasas, estaba un pouco atropelada. Boa noite. Boa noite. Ajá. É de noite xa. Pois sí. Ai, eu se vai almorzar. Ai, Que fame ten. xa sei por onde van os tiros. Na casa dun cociñeiro nunca se pasa fame. Vale. Ai. A ver, que lle podo ofrecer? Pois verá, podo lle ofrecer... podo lle ofrecer unha empanada. A empanada que fixo a pasteleira Tomasa. Que, claro, está así como un pouco chamuscada. Chamuscada. Rafa, non pasa nada. Eu son a bruxa revirada. E ímola poñer do revés e a ver se te gusta o revés. Hai que facer un conxuro. Axúdasme. Axudar, pois vai ser que non. Non, tiña outras cousas que facer máis que axudar a unha bruxa. Isto hoxe Isto xa sabía. de bruxas e de... Repetide conmigo. Guácala, guácala, guacalú. Guácala, guácala, guacalú. Pon a empanada de cu. Poño a empanada de cu. Araña viva. Ay, como me gusta. Ay, nótase que esta bandeja houbo un bacalhau zombie. Salgado, salgado, salgado. Pero como eu son a bruxa revirada, vámolo traer aquí de contado. Cociñeiro, entón, axúdasme co conxuro. Pois vai ser que non. Xa estou cansado de... Agora tedes que repetir. Pelexa, pelexa, pelexa. Pelexa, pelexa, pelexa. Camarero, bacalhau, non bandeja. Que aparezco a bacalhau na bandexa. Ajá, bacalhau zombie. Basta xa. E antes de que me dera outra vez con ese chintófano na cabeza, decidí pedirlle axuda. A ver se me axudaba coas luces da cabaza. Sí. Esta cabaza nótase que é malvada. Gústalle moito asustar. Está ben, como eu son a bruxa de virada, ímola poñer do revés. E a ver se che gusta o revés. Pero este conxuro é un pouco máis complicado. Ten unha canción. Como era? Tiño que recordala.
Ecco